pois axuden a colocar cousas, a cada unha as súas cousas, e unha parte despois un pouco de debate e de avaliación do obradoiro, vale? Vai durar 2 horas aproximadamente, entón si que quería facer un matiz aquí que é importante, 2 matices, vamos a traballar co corpo e a veces poden pasar cousas e entón tamén estamos a vosa disposición se alguén en concreto pues, quere comentar algo que sexa privado, pues en outro momento podemos falar ou así, ¿no? Un pouco, que a veces no corpo pues, nos pasan cousas, ¿no? Vale, sobre todo por un rollo de tendencia, pues temos aquí que se nos solapan actividades. Bueno, como os decía, un pouco o objetivo deste obradoiro, entre outras moitas cousas, tamén é que vexamos que modo temos, cada unha de nós, de ser mulleres e ser home, como influe as relacións que establecemos e como a veces, por a socialización que temos, estamos nunha dinámica ou nunha dialéctica co outro ou ca outra, un pouco de desconfianza, non? Que como muller desconfío de que este tío, no caso de que se un tío me faga tal, como home desconfío de que esta tía pense en mí, e entón, eso, ao encontro, é un pouco complexo.